para min é como está todo unido. Por iso eu falo de estar no mundo con amor. E con amor por todo. Por exemplo, coidar a natureza. Coidar a natureza que é amor. Non? E cando ti sintes ese amor polo que te rodea, polo lugar onde vives, polo mundo logo. E coidas da natureza. Iso é amor tamén. É bondade. Para min é algo que está unido, non o podes separar. A persoa mala carece da capacidade de xestionar o seu amor. E quen xestiona o seu amor encarna a bondade. E despois ven todas estas cousas que son un discurso que é o discurso da excusa para estar no mundo sin me preocupar moito, non? De boa és tonta. Eu isto escoiteino tantas veces e supoño que tes que facer unha boa xestión dese amor que hai en ti para non caer nese ser tonta, non? Aquí Jung explicaría moi ben co arquetipo da salvadora ou salvador. Desde ese arquetipo, digamos, dentro de nós están todos os arquetipos e hai algún pois que domina máis en nós. Ti tes que atopar o equilibrio e pódese facer. Eu non creo que ser boa acabe facéndote tonta. Eu creo que cando ti atopas o equilibrio, precisamente, se todo empeza por ti, vas ser boa contigo. Unha persoa bondadosa é unha persoa que está no mundo con amor, é unha persoa que se quere a si mesma, que se quere ben, sí? Logo, emborca toda esa bondade en si mesma. De boa és tonta, e logo hai outra cousa que aínda escoito moitas veces que digo, pero, a ver, en que momento? Que é o de, ao final a vida maléate. E a min, teño 47 anos, e aínda ás veces mo din, porque aínda mo dixeron hai pouco, e digo, a ver, en que momento me vai malear a vida? Que é ese evento espectacular que vivistes que vos maleou? Pregunto eu. Porque a min pasaronme moitas cousas na vida, non me maleei, creo que todo o contrario, que me fixen moito máis consciente do que é a bondade, de como existe en min. Aquí Jung tamén nos diría, a min hai unha cousa que me fascina de Carl Jung, é que el presupúxonos a bondade. El presupúxo a bondade no ser humano. E a maldade plantexouna case como algo patolóxico. Non? É dicir, sería un pouco unha deformación. Daquela, se está en ti a bondade, porque está, e ti estás no mundo pensando en todo o que che pasa, en todas as interaccións, en como funcionan, ti vas poder identificar esa bondade. Eu, cada día, funme facendo máis boa. Fun aprendendo a xestionar esa bondade, a non caer en de boa ser tonta, a diferenciar que priorizarme é un egoísmo san, non caer nese priorizarme pisando aos demais, é dicir, un priorizarme que leve xustiza. Daquela, eu non creo no de que te maleas, eu creo que o que te maleas é un discurso que vai moi ben nun mundo onde vivimos aceleradas. Hai outra cousa cando se di
as persoas que somos intensas, eu sono, que vivimos todo con intensidade, todo, cando estamos tristes, choramos mares, cando estamos alegres, desbordámonos, cando nos enfadamos, sentímonos realmente enfadadas e temos que buscar ese asento para xestionalo, cando amamos, facémolo desa forma auténtica. E isto é mal. Isto mal. Bueno, pois eu creo que ese malearse é unha forma de, iso ao que se refiren, de buscar unha situación que silencie as túas emocións. A veces diría eu que por incapacidade de xestionalas, pola incapacidade de identificalas, sostelas, xestionalas, non? Eso que dixo eu, esa tendencia a evadirse do máis humano. Vivir intensamente non é vivir acelerada. Vivir intensamente require moito sosego, require o sosego dentro de ti. Facer moitas cousas non é vivir acelerada. E eu creo que hai ese desequilibrio, onde a xente vive acelerada, pero acelerada de cara a fora. O traballar, o como me proxecto, o do contido na rede, máis isto, algo espectacular, algo que nunca se fixo. E xa casi que o que nunca se fixo comeza a ser conectar co teu humano e ser un ser humano. Se ti lle preguntas á xente, volvendo ao de que todo isto da bondade, a xenerosidade, a compaixón, son valores que todo o mundo pode entender, que saben que son, todo o mundo sabe que son desexables, e todo o mundo quere atribuírse isto. Se ti lle dis a alguén, mira, esa persoa rica que ten un posto de traballo moi cómodo onde gana moito diñeiro, e ti quererías iso? Todo o mundo di que sí. O sistema ten formas de chegar aí, todo o mundo as seguiría. Se ti lle dis a alguén, mira esa persoa, que boa, que xenerosa, que, non? Que auténtica, que ese brillo que ten. Farías todo o que esa persoa fai para ser quen é? O máis da xente estaría poñendo este tipo de excusas. Non, porque é que eu na vida xa levei moitos paus para ser así. Eu xa non confío porque... Excusas. Porque o sistema é antipersoas. O sistema precisa unha humanidade deforme. Precisa que ti desconectes diso. Porque cando vives un proceso como eu vivín os últimos anos, onde precisas de verdade volver reconectar con iso. Porque ti estás no mundo e o mundo vai te levando e tes un traballo que require, por exemplo, todo iso que o sistema creou como uns valores que non son humanos, pero son precisos para que a roda vire. Como, por exemplo, ser ambiciosa. Ambiciosa. Isto non é un valor humano. Isto é un valor social. É un valor que encaixa nun sistema capitalista. Porque ti queres máis. E se queres máis, eres productiva. E isto dá nunha deformación, porque é o que digo eu sempre, logo és productiva hasta para facer TikToks pos autocoidados, que inclúen pagar o spa, o ximnasio, non sei cantas cremas,
produtos para o cabelo, e estar aí ocupada en producir. Eres productiva para o sistema, eres productiva para ti, pero no superficial. Pois iso, ser ambiciosa, daquela, unha persoa calquera que quere estar no mundo, que claro, queres estar aquí, hai que sobrevivir, hai que traballar. A veces desconectas do humano. Cando ti queres reconectar, e tens que facer estas renuncias ás outras cousas que a sociedade che impuxo, como se fosen valores, que o son, pero non humanos. Parece un tema para pensar. Que pasa? Que non é fácil, non é fácil. Ti, para ter eses valores sociais, existe un camiño perfectamente establecido. E a ti meteronte na escola de pequena, e a escola en sí é case unha máquina de fabricar man de obra dócil e sumisa. E ti vives así. E isto vaite desconectando do teu humano. Daquela, de vez en cando, hai que reconectar. E tes que renunciar a outros valores. En maior ou menor medida. Pois haberá quen poida pedir unha excedencia, coller un ano sabático e centrarse en sí. Haberá quen teña que mudar de profesión. Hai quen non sei, pois mudar de lugar. Isto é unha cousa, ademais, que vive en moitísimas cabezas, o de comezar de cero. E hai quen non pode facer todo isto. E tes que buscar a maneira. Eu sí que penso moito nos valores humanos. E eu creo que na historia da humanidade temos referentes, non? Que son admirados e admiradas, sobre todo admirados, porque xa sabemos o que hai, por todas as persoas, pero moitas veces hai que chegar a ese punto de que farías ti para ser esa persoa? Que moves dentro de ti? Non creo que ser boa sexa tonta, non creo que ou seja, que poidas caer facilmente en ser tonta, porque non, porque vas ser boa contigo. Non creo que o mal que che fan te leve a malearte. Eu creo que ese é un discurso superficial de alguén que simplemente, pois xa está, non quere reconectar consigo. Eu creo que cada un pode facer o que queira. Pero algunhas persoas valoramos moitísimo iso. Eu valoro moitísimo iso. As persoas que non se malean. É que, precisamente, a vida maléate. A vida dache moitos exemplos de persoas dai, do chan. Non precisas ler unha biografía. Non é unha biografía que ninguén vai escribir nunca, que pasaron vidas duras, con dificultades, e iso fixo as mellores. E isto é as persoas que temos que admirar. E eu teño clarísimo que non tes que admirar o catedrático e o enxeñeiro. O mellor sí, tamén. Pero eu creo que esas persoas, eses exemplos de vida, esas mestras de vida que atopas a veces en calquera sitio, non? Foches como fago eu, que vou por aí a andar ás aldeas, e sentaches cunha señora que estaba na soleira da porta na eira e contache
algo, botas unha hora e... Iso é o... Queremos facer as nosas vidas significativas, pois iso, dunha forma productiva, estudando máis, estudar en sí, o sistema faino productivo. Estudar, mais ao mellor non aprender. Porque esta é a diferencia. É daquela, pois ves esas persoas e dis, para mí son os meus referentes. Os meus referentes son esas persoas. Esa señora que emigrou de rapaza, foi para a Inglaterra, mal sabía ler e escribir, non sei, logo volveu, pasou por unha enfermidade, perdeu un fillo. É dicir, pasáronlle cousas na vida que son corrientes e humanas e afrontounas humanamente. Isto é o máis grande que temos que admirar, e a veces non hai na sociedade un espazo para que estas persoas, non? Como cando eu vou e me sento na eira e escoito e lle ofrezo o meu recoñecemento, por exemplo, pois eses espazos son mínimos, son... Eu que os valoro, son eu, camiñando, falando con persoas, nese recoñecemento humano, pero que non ten un lugar, non hai unha palestra, non hai nada, e se o contas, pois outro día pois fun dar unha volta a Teo, atopeime con unha señora, contoume isto e... E claro, a veces ti dis, ti, que fixeches? Estudei enxeñería e despois fixen un mestrado e despois... Xa está. Pode soar radical, pero eu poño na balanza isto. Porque primeiro somos persoas, primeiro somos humanas. Isto por encima de todo. Ás veces penso, non hai tantos anos, vivimos unha pandemia, colapsou o planeta. De que che servía a túa enxeñería? É dicir, canta resiliencia, que se usa moito agora a palabra, e incluso se ubica para dicir que ti estabas traballando na empresa, perdeches 2 clientes vos e foches resiliente para sair aí. Iso non é resiliencia ningunha. Iso é a autoescravitude que te autoimpós para producir e reparar as perdas da compañía na que traballabas. É que eu fun esa persoa. Si, as túas. As túas. Pero a ti isto supúxoche, que sei, no final do ano, poñamos 6, 7, 8 mil euros e a empresa, sabes? Eu fixen resiliencias desas e a empresa ainda ten os clientes hoxe, ao mellor, eu xa non. Facer estas análisis fondas recolócate todo. É duro, claro. É duro. Tes que facelo. E tes que enfrontar as túas dúbidas, os teus medos, facer as renuncias, pois xa non quero. Non quero ser esa resiliente, esa persoa brava e fortísima que, non sei, que conseguiu toda esta productividade e con isto, que sei, recibiu un premio de incentivos, levou 6 ou 7 mil euros máis no ano, e prefiro ser esa outra persoa
que afrontou as dificultades da vida sendo menos productiva para o sistema e alimentándose, sendo productiva en emoción e vivencias para sí. E despois din, de que che sirve? A ti non che sirve de nada, tampouco, estar ganando máis cartos cos outros, e ter un coche máis caro cos outros, e ter un apartamento na praia. Ao final da túa vida, para que che sirve? Porque, de feito, a xente, isto tamén o explicaría moi ben Carl Jung, a xente vese en ti, a xente, uns valemos de espello para os outros. E a xente a veces non lle gusta ese espello do humano. E tenden a despreciar isto. Serio, eu poño por diante de todo, se desprecian o meu humano, eu desde logo o teu coche, desprecio seguro. O teu coche está perdendo valor cada día que saes aí. Pero eu, ser humano, eu gano valor cada día que decido vivir dunha forma consciente, intensa nas emocións, traballando na miña bondade, na miña xenerosidade, sendo boa comigo, queréndome, gano valor cada día. O teu coche non vale nada. Nin a túa vivenda. Houve un tempo que se revalorizaban e despois tamén empezaron a perder. Pero os seres humanos sempre poden valer máis. Sempre deberían valer máis.